A ampliación das urxencias ao Hospital do Barbanza suporá un 40% de incremento da actual superficie. O servizo pasará a contar con algo máis de 1000 metros cadrados, aínda que a principal mellora será a redistribución das áreas de atención, con unidades diferenciadas para observación, críticos e pediatría. Falamos dun incremento de superficie, pasar de 650 metros a 1097 metros cadrados construídos, pero fundamentalmente, máis que o espacio en sí, é a clasificación dos pacientes con fluxos moito máis claros, con atención a críticos de forma moi especial, con a atención pediátrica separando tamén as súas esperas e facendo tamén maior número de boxes, pero, como decía, fluxos establecidos para pacientes por un lado e para pacientes que acuden en camillas tamén por outro, non? Como decía, con unha zona máis ambulatoria, con esperas e salas de sillóns que está máis hacia a parte externa, e outra, unha zona de boxes que está na parte máis privada, máis protexida. E unha terceira que é unha zona central fundamental e que queremos precisamente diseñar así en todos os servizos de urxencias onde este o control de enfermería e as camas de observación. As obras realizaránse en 5 fases que se concretarán coa empresa adxudicataria unha vez se licite o proxecto, co fin de compatibilizar o desenvolvemento dos traballos coa atención aos pacientes. Aquí hai un documento que es el documento de programa de trabajos, en los cuales se espera que el trabajo dure 10 meses, ¿no? Habrá varias fases en las cuales habrá que compatibilizar lo que es el servicio con las obras y habrá fases intermedias que aquí no están contadas, en el cual habrá que esperar que se entregue una fase y hacer la otra. Pero el tiempo estimado inicial es este tiempo de 10 meses para hacer todos los trabajos. Esta ampliación altamente demandada polos profesionais do centro pretende axilizar o funcionamento deste servizo, que atende unha media de 28.000 urxencias ao ano.